A enseada do Porto Crucense acollerá este próximo xoves o Campeonato Galego de Traíñas en categoría absoluta. A cita, presentada esta mañá no Concello de Boiro, reunirá un total de 23 embarcacións, 16 en categoría masculina e 7 na feminina. A proba está organizada polo club anfitrión, o Club de Remo Cabo de Cruz e a Federación Galega de Remo. A proba vai se realizar no Peirago de Cabo de Cruz, en modalidade tradicional de 4 longos e en línea, e o campo está orientado de norte a sur e en línea paralelo ao que é o novo porto de Cabo de Cruz. Ten unha peculiaridade este ano que non temos as instalacións, estamos en obras con instalacións, entonces simplemente recordar un pouco que se van a encontrar o público cas instalacións que non existen, só habrá o espacio, e que se trasladará todo o que a logística dos remeros e desplazamento hacia a nova sede que temos provisional en Curbera. E as tantas van en nove da clasificación que teñen, de composición que teñen os clubs na liga ou nas súas ligas correspondientes. De Boiro sairán os clubs clasificados para o Campeonato de España, tanto masculinos como femininos, que se celebrarán próximamente tamén en augas galegas, concretamente en Meira. Os dous mellores clasificados por autonomía acceden ao Campeonato de España. Se despois hai plazas libres, será o terceiro, o cuarto, que en este ano vai ser en Meira o 4 ou 5, e que tamén será Trofeo Juan Sebastián Elcano, por o 5º aniversario da Fundación Juan Sebastián Elcano. En nome de todos os veciños de Boiro, pois agradecer ao Clube de Remo de Cabo de Cruz e á Federación a organización deste campeonato galego e poñernos a disposición deles para o que necesiten en cuanto a organización, como temos feito en outras ocasións xa.